Imaxe inédita. Por primeira vez na historia un fiscal xeral do Estado senta no banco dos acusados. Álvaro García Ortiz volveu negar esta tarde que filtrase os correos con información confidencial sobre a parella de Díaz Ayuso. O fiscal xeral rexeitou contestar ás acusacións. Os casos de corrupción centraron o debate no Congreso. Pedro Sánchez evitou dar explicacións polas investigacións abertas no Goberno e no PSOE. E volveu insistir en que esgotará a legislatura. O líder do Partido Popular reclama eleccións anticipadas. Achéganse datas de vacacións a ponte de decembro e o Nadal e quixemos saber cales son os destinos preferidos. Nas axencias saen moito paquetes para capitais europeas e o Caribe. Claudia deixa ríos desbordados e asolagamentos. O temporal provocou centos de incidencias en Galicia. Agora mesmo permanecen en aviso por chuvia o oeste e suroeste da provincia da Coruña. Boas noites, comezamos imaxe histórica no Tribunal Supremo esta tarde. O fiscal xeral do Estado abandonou o estrado que ocupara en anteriores sesións e baixou o banco dos acusados para declarar polo delito de revelación de segredos da parella de Díaz Ayuso, que novamente negou ante o xuíz. Que máis aconteceu na sala, María? Pablo, unha imaxe vale máis que 1000 palabras. García Ortiz tivo que quitar a toga despois de todas as sesións anteriores, baixar o banco dos acusados e unha vez ali o primeiro que dixo, malia ser fiscal xeral do Estado, é que non ia responder ás preguntas das acusacións, dixo por unha deslealdade da parella de Díaz Ayuso. Despois, un pouco máis o mesmo, o que xa vemos escoitando en meses anteriores, borrou todas as mensaxes, por unha cuestión de protección de datos, cambiou de terminal por unha cuestión de intimidade e lou por riba de todo a Fiscalía. Despois de todo iso, mañá, xa despois de hora e media do fiscal xeral do Estado sentado no banco dos acusados, última quenda de palabra de García Ortiz, últimos informes e xa visto para a sentenza. Sentenza absolutoria ou condenatoria? Haberá que agardar. A imaxe inédita. Álvaro García Ortiz, o fiscal xeral do Estado, pasou do estrado onde seguiu ata agora o xuízo a sentar no banco dos acusados. Aí negou que filtrara o correo cos datos da parella de Isabel Díaz Ayuso. ¿Ha hecho usted llegar a personas ajenas de la Fiscalía el célebre correo de 2 de febrero de 2024? No, no lo he hecho llegar. No ha hecho nada. García Ortiz contestou á Fiscalía, pero non o fixo ás acusacións. Hay una actuación, entiendo que desleal. Logo, ante a Avogacía do Estado que exerce a súa defensa, sinalou que na nota de prensa que publicaron e coa que pretendían defender o traballo dos fiscais, incluíron os correos. Quedaba un poco coja la nota si hacíamos caso omiso a lo que ya era de conocimiento y relevancia pública. Había que incorporar en ese relato la cronología de los correos que teníamos a nuestra disposición y eso es lo que hicimos. Asegurou o fiscal xeral do Estado que non tiña interese en perxudicar a González Amador. Ni un ápice, ni una cuestión que pueda ser mal interpretada sobre el señor González Amador. Que borrou as mensaxes do seu teléfono porque o fai todos os meses. Si yo me dejo el terminal encima de esa mesa o lo abandono en un bar o me lo roban o me lo hackean, estoy poniendo en peligro a muchas personas en este país. Pola mañá declararon os axentes da UCO que investigaron a García Ortiz. Dixeron que borrou as mensaxes e chamadas do seu teléfono e tamén que destruiu o terminal. Él nos comunicó que había cambiado recientemente de móvil, que me puede dar el anterior, y me dijo textualmente que lo había destruido. Destruido es una palabra que llama la atención. Gracias. O xuízo só lle queda que as partes presenten as conclusións finais. A defensa de González Amador mantén a petición de 4 anos de cárcere para García Ortiz. Pasamos a trámite de conclusión. E chegan xa as primeiras declaracións, as primeiras reaccións políticas, as primeiras e as únicas dende o Partido Popular a poucos kilómetros de aquí, no Congreso dos Deputados. Cuca Gamarra celebra que García Ortiz tivera que deixar a toga, aínda que reclama tivera que ter dimitido dende o mesmo día da súa insolución. E máis, asegura que Pedro Sánchez xa dictou sentenza, dixo que era inocente, pero agora ten que actuar a xusticia. Escoitámolo. Esto no terminará con este juicio independientemente de la sentencia. Solo podrá resolverse con una regeneración que nos pueda llevar a descolonizar todas las instituciones que deben de ser del Estado y que Pedro Sánchez ha convertido en instituciones al servicio del Gobierno. Imos precisamente ao Congreso alí xornada maratoniana cun tema por riba do resto, a corrupción. O PP volveu exixirlle a Pedro Sánchez un adianto das eleccións que o presidente rexeita. O contrario que en Valencia, onde lle pide a Vox que force uns comicios.
Levaba poucos minutos de comparecencia e comezaba xa a contenda co PP. Una oposición destructiva, abonada al esperpento y también rendida a la ultraderecha. Devolveulle a Feijóo na quenda de réplica. No cuente conmigo para nada, señor Sánchez. E así, sen maioría no Congreso, o líder do PP apúntalle un camiño. La responsabilidad de convocar elecciones es suya. Sánchez aféalle que lle pida un adianto das xerais mentres non se convocan na Comunidade Valenciana e por iso apela a Vox. Señora Abascal, que no pacten con la derecha y que vayan los valencianos y valencianas a elecciones. Abascal comprométese a exixir eleccións valencianas. Cando? Un segundo después de que usted disuelva las Cortes y devuelva la voz a los españoles. Este foi tamén o primeiro cara a cara tras a ruptura de Junts, así que as alusións eran obrigadas. A ese espíritu de acuerdo. Menos diplomático o outro partido do goberno, Sumar. Les pedimos que se dejen de juegos. Pero Junts mantense nas súas. Aquesta relació s'ha acabat. És un cínic i un hipòcrita. Cínico e hipócrita, chámalla Sánchez. A relación está acabada, así que Esquerra agarda xa por unha data. ¿La moción de censura para cuándo? Na súa comparecencia, o presidente acusou as comunidades gobernadas polo PP de privatizar os servizos públicos. Ustedes han convertido Madrid en un casino en el que Quirón siempre gana. E o PP tampouco perdeu a oportunidade de botarlle en cara as causas que rodean a Sánchez. ¿Es usted también el presidente de la cloaca? Yo no le voy a amnistiar, ni a usted ni a los suyos. A crise das pulseiras antimaltrato polo novo fallo dos dispositivos chegou tamén á sesión de control. A ministra de Igualdade asegura que ningunha vítima de violencia machista estivo en risco pola caída de onte que durou 12 horas. O Partido Popular reprochoulle no Congreso este novo episodio que reflicte, din os populares, a desprotección das mulleres. Otro fallo imperdonable en su sistema de seguridad del que al menos ahora nos informa más fallos, más desprotección, más irresponsabilidad. Ayer yo le llamé por la tarde para darle todo tipo de información pensando que usted podía estar preocupado por las víctimas. No me devolvió la llamada. La Fiscalía Europea la vigila de cerca. No vaya a ser que usted ha prevaricado. ¿Saben lo que son? Defensores de las mujeres no. Un club de ampones que lo van a destruir todo. Lecciones de feminismo ninguna, porque todos sabemos cuál es su negra hoja de servicios a las mujeres de este país. En Galicia son máis de 200 as mulleres que levan unha pulseira antimaltrato. Desde a Xunta exixenlle explicacións ao Ministerio de Igualdade ante este novo fallo no sistema. Solicitar ao Ministerio que mellore o sistema, que implemente un sistema seguro e efectivo para as víctimas, sobre todo porque desde Galicia estamos solicitando ás víctimas que denuncien, que den ese importante paso para denunciar e que confíen precisamente no sistema. Para a víctima, para denunciar, tiene que confiar no sistema, unha seguridade, un sistema seguro que as ampare. Evidentemente, este sistema de control telemático é todo menos seguro. Sanidade e as comunidades autónomas compartirán os datos dos cribados de cancro. Así o acordaron hoxe na reunión do Consello Interterritorial. De momento acordaron achegar os resultados dos cribados básicos, é dicir, os de mama, colon e cérvix. Desde as comunidades negan que rexeitaran enviar a información. Desde a Xunta indican que os datos se ian remitir este mesmo mércores. Puntualizan que xa son públicos e con máis indicadores que os que reclama o Goberno Central. A Unión Europea recoñece que o número de migrantes que chegan a España é desproporcionado e autoriza a trasladar parte deles a outros estados. Bruxelas, María Calvo. Sí, a Comisión Europea considera que España, canda Italia, Grecia e Chipre son os países que reciben máis migrantes, polo que lles permitirá enviar algúns a outros países da Unión con menor presión migratoria. Bruxelas destaca a cantidade de operacións de rescate humanitario que se desenvolven nas costas españolas e italianas, dous países, di, cun número desproporcionado de chegadas de irregulares. A medida entrará en vigor a partir do ano que ven. Continuamos no exterior. Filipe VI e Xi Jinping reafirman os lazos de amizade entre España e a China na segunda xornada da visita de Estado dos reis ao país asiático. Os dous xefes de Estado e as súas parellas compartiron cea de gala no Gran Salón do Pobo e un concerto da Orquestra do Teatro Real. Foi o colofón a unha xornada en que tamén presidiron a sinatura de 10 acordos de cooperación nos ámbitos agroalimentario, científico e cultural. Filipe VI salientou a importancia da alianza entre España e a China nun contexto internacional en que o diálogo é máis importante ca nunca. En un marco geopolítico complejo y lleno de incertidumbres,
España cree imprescindible preservar el orden mundial basado en las normas, el multilateralismo y la cooperación. En el diálogo sobre cómo afrontar los grandes retos globales, la voz y el compromiso de China tienen y tendrán una enorme importancia. O Goberno di que garantirá a viabilidade de Alcoa San Cibrao e avanzou que no primeiro semestre do ano que ven a fábrica recuperará o 100% da súa produción. El próximo semestre estarán todas las cubas de producción en funcionamiento. Estamos aprobando muchas medidas para hacer posible este futuro de una instalación industrial que es estratégica para España. Y por eso lo vamos a garantizar, con Alcoa o con Alcoa y otra gente. Os estudantes galegos de FP poderán formarse en Intelixencia Artificial da man de Amazon. O xigante do comercio electrónico e a Xunta alíanse para impulsar xuntos a formación en novas tecnoloxías, unha área con alta demanda no mercado laboral. Convenio da Xunta e Amazon Web Service para incluir na FP materias de Intelixencia Artificial e computación na nube. A finalidade é formar os estudantes nos traballos do futuro. Podrán trabajar en usar esas mismas herramientas que también usan las empresas líderes mundiales para prepararse con certificaciones reconocidas por la industria y luego conectar directamente con potenciales empleadores. Alfonso Rueda cualifica este acordo de alianza privilexiada na aposta da Xunta por converter a FP galega nun referente en España e por formar profesionais en áreas con alta demanda laboral. Todo lo que tiene que ver con nuevas tecnologías, combinado además con una visión práctica, que es lo que al final engancha definitivamente para transmitirlo. Aparte de todo el esfuerzo que está haciendo la Xunta de Galicia, necesitamos aliados. E necesitamos aliados potentes. Galicia é a 8ª comunidade que se suma a esta alianza con Amazon, na que xa están 60 empresas e 600 institucións educativas de España, co obxectivo de formar 500.000 de mozos en habilidades digitais. Vigo convértese durante estes días na capital atlántica do pensamento económico. Unha vintena de referentes internacionais do mundo da economía, da empresa, do xornalismo e do deporte participan no Vigo Global Summit 2025. Mónica. Si esta tarde pudemos escoitar a Dimitri Muratov, Premio Nobel da Paz 2021, tamén o expresidente da Comisión Europea, José Manuel Durão Barroso, ou a deportista Carolina Marín, voces moi diferentes para analizar desde distintos ámbitos a situación xeopolítica e económica actual, ademais da nova etapa de crecemento baixo a influencia da inteligencia artificial. Coinciden os expertos na gran transformación global a que nos enfrontamos. Algúns falan da cuarta revolución e dunha aceleración de vertixe que nos obriga a avaliar todo o que damos por sentado. A cada minuto se producen noticias que desbordan nuestra capacidad de asombrarnos. Las nuevas tecnologías, los usos y aplicaciones de la inteligencia artificial, las incesantes novedades que provienen de los universos de la ciencia. Afirman que a inteligencia artificial transformará a economía e preocupa a situación xeopolítica de Europa. Que estamos a perder competitividad relativamente a los americanos y a los chinos. Eso es claro. Porque Europa precisa de crises para avanzar. O colofón a esta xornada veu da man da campiona olímpica Carolina Marín como exemplo de superación para afrontar os novos desafíos globais da actualidade. Uno de mis objetivos de esta ponencia es que a través de mis experiencias de vida y de lo que a mí me ha supuesto el deporte en muchas ocasiones, pues a ellos les pueda llegar esas experiencias y les pueda ser útil para sus vidas. O Premio Nobel da Paz 2021 Dimitri Muratov manifestou a súa preocupación polas informacións falsas nas redes e dixo que serán os enxeñeiros especializados en datos os que terán que defender a liberdade de expresión e o dereito a non ser manipulados. Imos xa con outros asuntos. Visitamos as zonas produtoras de aceite de Galicia que empeza agora o Bareo das Oliveiras. Recollen o froito para que o aceite estea listo antes de que remate o ano. Nesta media hectárea de terreo no concello de Cenlle traballan dende ben cedo no Bareo das Oliveiras. Fano de a pouco e con agarimo. Como can encima da lona hai que andar sempre salteando, con cuidadiño, vamos facendo por zonas, vanse recollendo. É un traballo
Bueno, como os de antes, de faelo a mau. O proxecto de colleita propia de Aceites Abril comezou hai máis de 10 anos. En este tempo foi sumando terreos e novos agricultores. Son xa máis dun 100 en 11 comarcas galegas. Elaboran aceite de oliva virxe extra procedente de oliveiras cultivadas en Galicia. En o momento da floración, nalgúnas zonas, pois castigouna un pouquiño a chuvia e o vento, o que restou un pouquiño de productividade en algunha zona. E logo a seca tamén no período estival foi bastante acusada. E a xente que tuvo a posibilidade de ir regando as súas oliveiras, pois ten mellores resultados e bueno, a verdade é que en general estamos contentos ca colleita que vai haber. Unha colleita propia que este ano calculan chegará aos 50.000 kilos de oliva que recollerán durante todo o mes de novembro. Din que tanto nutricional como fitosanitariamente as condicións da colleita son óptimas, polo que agardan poder elaborar un aceite de máxima calidade. En canto se recollen as aceitunas, pois xa levamos para almazara en Aceites Abril, eli a molturamos e o antes posible para que esa aceituna pois non perda ningún tipo de calidade. A colleita permitirá sacar ao mercado unhas 12.000 botellas de medio litro de aceite de oliva virxe extra 100% galego, que xa se poderá probar antes de fin de ano. Amplíase ata o 30 de novembro a suspensión de todas as feiras de gando en Galicia. A Xunta prorroga outras 2 semanas esta medida adoptada tras a detección en Cataluña de reses infectadas de dermatose modular contagiosa. Tamén mantén a prohibición de entrada na comunidade de animais procedentes das zonas afectadas. A Consellería de Medio Rural insta ademais o Ministerio de Agricultura a coordinar todas as comunidades para que tomen as mesmas medidas e paguen as mesmas indemnizacións aos afectados. A borrasca Claudia provocou un regueiro de incidencias. Houbo ríos desbordados e inundacións polas chuvias que caeron durante toda a xornada. Andrea. Si o temporal deixa rexistros en Galicia como os 112 litros por metro cadrado en Santa Comba ou os 109 en Vimianzo. Aínda que nas últimas horas se sentiron menos os efectos da borrasca, segue activo o plan inungal da Xunta ante o risco de anegamentos, como por exemplo aquí en Cuntis. A Coruña e Pontevedra son as comunidades máis afectadas por esta borrasca que xa deixou máis de 200 incidencias en toda Galicia. O paso da borrasca Claudia por Galicia deixou unha xornada pasada por auga, con ríos desbordados e asolagamentos. O nivel da auga obrigou a abrir a presa de Santouxían, Dumbría. O plan de control sobre o caudal dos ríos estivo activo con especial atención en Redondela, Vigo, Gondomar, Cuntis, Cee e Pontevedra, onde tiveron que estar moi pendentes ante posibles desbordamentos. Me da un paseíto por aí porque no había aí una, digo, madre mía, como estaba a punto de hacerle unas fotos, sí, porque, digo, no he visto tanta agua e con tanta fuerza, sí. En Santa Comba, localidade onde máis choveu, as inundacións obrigaron a pechar a ponte de Randulfe e a praia de Esmorode. Nas últimas 24 horas, a borrasca deixou máis de 200 incidencias en Galicia. O temporal tamén afectou o mar, con ondas de máis de 5 metros no Cabo Silleiro. Un home de 36 anos, veciño da Laracha, faleceu esta tarde neste accidente de tráfico no municipio de Culleredo, na estrada que une Cerceda con Ledoño. No sinistro víronse implicados 2 coches e un camión. O falecido era o conductor dun dos turismos e hai outra muller, a condutora do outro coche, que quedou ferida. A Garda Civil de Tráfico abriu dilixencias para determinar as circunstancias do accidente. Todo apunta a que un dos turismos chocou co camión e que o outro que ia detrás non puido evitar o impacto. Xa hai sentenza para o home condenado por realizar un acto de natureza sexual cunha vaca en Castro de Rei. O xuíz condenao a unha multa de 270 euros por un delito leve de malos tratos a animais. Tamén o inhabilita para calquera exercicio de profesión, oficio ou comercio relacionado con animais durante 4 meses. A sentenza destaca o menoscabo e a humillación que lle produciu o animal. Vexan que fermosos. Son auroras boreais a pasada madrugada aquí en Galicia, concretamente recollidas en Vila de Cruces por Xosé Ramón Moire. Ocorreu entre as 3 e as 5 da mañá, un momento que tamén captou o telescopio do Centro Astronómico Trevinca de Ourense. Isto que ven é un time-lapse de toda a noite e podes apreciar como o ceo colle esa cor rosada por ali, por aquela parte superior esquerda dereita das súas pantallas. Isto débese a que o Sol desprende partículas que, cando tocan os gases da nosa atmosfera, provocan esas cores. A previsión é que esta noite se repita este fenómeno, así que, se poden, trasnoiten.
O Nadal xa se nota nas rúas, nas tendas, nos produtos típicos que enchen os estantes dos supermercados. Así que non podía faltar outro clásico, o anuncio da lotería. Mira, qué suerte. ¿Cuánto? 20 euros. Hombre. Pero si solo el marco vale. Dame 10, anda. Gracias. Feliz Navidad. Nesta ocasión, lévanos ata o Rastro, onde atopan un décimo enmarcado de hai 30 anos. Con esta campaña, queren lembrar que o valor do sorteo vai máis alá dos cartos. Mi madre todavía tiene mi primer diente. E falando do Nadal, hai quen xa anda dándolle voltas a que decoración vai poñer na casa. A decoración para estas datas mantén elementos clásicos, pero tamén incorpora cada ano novas propostas. Feliz Navidad. Durante décadas, o Belén foi o centro e as bolas vermellas marcaban o estilo dunha época. Está todo muy cambiado. Yo recuerdo lo que hacíamos con mi madre, somos 5 hermanos y hacíamos nosotros incluso adornos y teníamos pues un montón de animalitos con sus nidos, los pajaritos y tal, tipo algodón, eso ya no existe. Lo que veo es mucho animalito, mucho duende, cosa que antes nada, era el típico, las bolas roja, verde, blanca y punto y pelota, nada más. Hai variedad tremenda. Co paso dos anos chegaron as árbores sintéticas e as luces intermitentes. De estas que se podían cambiar, ahora xa non, ahora son LED, todas. Ouro e prata foron durante un tempo os protagonistas e aínda hoxe seguen a selo para moitos. Miña nai usa plateado, esa é un poquinho por gustos. Porque o Nadal é cada vez máis personalizado. Si quieres representar un hogar, tiene que ser cálido, acogedor, tiene que ser que te sientas en casa. Y entonces volvemos a las tendencias más tradicionales. Que agora sí que hai como un estilo máis predeterminado, porque antes sí que, ou polo menos na miña casa, era eu collía un adorno, eu poñía calquera cousa sin ton ni son. Somos un pouco máis minimalistas todos. Se van los colores beige, neutros. Antes éramos un pouco máis coloridos. O Nadal cambiou, sí, pero o que nunca cambia é a ilusión coa que seguimos decorando cada recuncho. Hai quen decora a casa e hai quen prefire pasar o Nadal ou a ponte de decembro fora. Entre os destinos máis demandados figuran as capitais europeas e o Caribe, mentres que o Xapón ou Vietnam son as opcións máis exóticas polas que se decantan os viaxeiros máis afortunados. As capitais europeas e aquelas cidades con mercados de Nadal figuran un ano máis entre os destinos favoritos para unha escapada na ponte de decembro. E para viaxar durante a celebración do solsticio de inverno, os máis demandados son o Caribe, Nova York ou países asiáticos como o Xapón ou Vietnam. Destinos novedosos este año pues están llamando muchísimo Estados Unidos, o sea, lo que es Estados Unidos, Nueva York principalmente, y Londres también está llamando muchísimo, y hacia destinos más lejanos, Japón. Japón está petando bastante. Outros destinos, máis tradicionais no Nadal, estánse a resentir pola súa carestía. Sobre todo no caso das Illas Canarias, que poden superar os 1.200 euros por persoa e semana. Este año parece que ha bajado un pelín Canarias porque, bueno, está desorbitado. Respecto al año pasado, y si hablamos ya desde hace 2 años, ha subido muchísimo, ha encarecido muchísimo. Ya no solamente el vuelo, sobre todo el hotel. Tocante aos destinos aínda máis exóticos e caros, viaxar ao Xapón pode ter un custo duns 3.000 euros por persoa e semana. É dicir, 6 veces máis que nunha cidade do centro de Europa. A semana pasada atoparon esta caixa transparente hermética no fondo do lago Ness. Levaba 70 anos ali. Alguén metera unha cámara para intentar captar unha imaxe do famoso monstro. Cámara e carrete están intactos, un achado que podería converter a lenda por fin en algo real. Pero vayamos cara atrás. Hoxe cúmprese o aniversario da publicación da primeira foto do famoso habitante do lago. Dun ano despois, de 1934, é estoutra, probablemente a máis famosa. Durante 40 anos era unha porboa, ata que antes de morrer un dos autores confesou que era unha montaxe. Este home montou un monstro de cartón, este que ven na barca nun submarino de xoguete e tirou a foto. Ata hoxe houbo numerosas expedicións para atopar a Nessie, pero ningunha conseguiu probar que existe. Tampouco o carrete atopado a semana pasada? Tampouco. Este é o resultado do revelado, pero para nós, non sei para vostedes, que non haxa probas non quere dicir nada. Ata mañá.